A Coruña non vai acoller finalmente partidos do Mundial de Fútbol en 2030. Anunciábao a alcaldesa Inés Rei nun acto institucional no Concello acompañada polo presidente do Deportivo da Coruña, Juan Carlos Escotet. Di Inés Rei que entende a desilusión dos coruñeses, pero que as condicións non eran asumibles. Había una serie de exigencias por parte de la FIFA, más allá del aforo, que llegado a un punto hicieron prácticamente inviable continuar con el proyecto. A decisión chega despois de meses de desencontros entre o Concello e o Deportivo da Coruña. Inés Rei di que renunciar ao Mundial non é fácil, pero xustifica a decisión polo ben da cidade. Xoel. Sí, o obxectivo era, Marta, ser sede do Mundial, pero non a calquera prezo. Foi o que dixo esta mañá a alcaldesa da cidade, que vencellaba esa decisión do consistorio coas exixencias da FIFA que podían facer depender a cidade desta decisión. Paralelamente, tanto o Concello como tamén o Deportivo, así como a Deputación Provincial, anunciaron un mellor entendemento de cara ao futuro, tamén coa proposta de reforma integral do estadio de Riazor, tamén a modernización da súa contorna e a pabillón dos deportes. Paralelamente tamén parece gañar forza coa retirada tanto da Coruña como de Málaga a proposta de Vigo. Esta mesma mañá o seu alcalde, o tamén socialista Abel Caballero, pedía a Rafael Louzán, o presidente da Real Federación Española de Fútbol, que a FIFA acuda esta mesma semana a Balaídos. Tras semanas de especulacións, chegaba a decisión final. Renunciar a continuar con la candidatura del Mundial y concentrar nuestros esfuerzos en un proyecto propio. Palabras da alcaldesa da Coruña ano e medio despois do anuncio da candidatura. Reformaremos o Estadio Municipal de Riazor non só para acoller outro Mundial, senón para enchelo de branquiazul. Un desenlace lóxico dio BNG a un asunto mal xestionado dende o comezo. A alcaldesa precipitouse poñéndose a camisola de naranjito, pero logo non se preocupou de suar a camiseta. Nas filas dos socialistas entenden a renuncia da Coruña, pero agardan que Vigo poida tomar a testemunha. O máximo respeto a esa decisión e a que efectivamente a outra cuestión se plantee sobre Vigo, pois que efectivamente se acepte finalmente que sexa sede do Mundial. A alcaldesa di que entende a desilusión dos coruñeses dende o Partido Popular, falan dun gran fracaso. Los coruñeses nos sentimos engañados. La alcaldesa nos ha mentido a todos. Nos había dicho que había un financiador privado que nunca apareció, nos había dicho que había un proyecto que hasta ahora nadie vio. E din que a Coruña pasa da ilusión á decepción. Moitos coruñeses creen que a do Mundial era unha grande oportunidade que a cidade deixa escapar. Creen que a visibilidade nun evento tan global sumada ao gasto dos visitantes merecían o esforzo, pero tamén hai quen opina o contrario. A renuncia formal da Coruña a ser sede do Mundial 2030 non colleu os seus veciños por sorpresa, pero non por agardada, a noticia deixa de ser unha decepción para a maioría. Es una pena porque la ciudad pierde oportunidades, pierde tamén de turismo. É unha pérdida para a Coruña. Preferiría que quedara aquí sede do Mundial, pero que vamos a hacer? Pues me parece unha pena, la verdad. A perda económica, pues pode ser importante. Hai tamén quen cree que pode haber investimentos máis urxentes. Si eso es un costo muy grande para la ciudad, a lo mejor se pueden hacer otras cosas. Como dice el refrán, si no hay papá non lo vas a meter en vino. Os hostaleiros, en particular os de Riazor, lembran que o deportivismo é a súa maior fonte de ingresos e tamén hai quen entende a decisión. Para a hostelería sempre va a ser bueno, que haya eventos, que amplíen el estadio. Hai moitos sitios onde se pode meter a pasta máis necesaria que aquí no estadio. Nosotros vivimos del deportivo. Cree que a renuncia da Coruña non é unha boa nova para Galicia e reitera o compromiso da Xunta en colaborar economicamente para facer realidade que a sede do Mundial estea na comunidade. A Xunta de Galicia está disposta a colaborar na consecución. Ahora a sede de Coruña xa non vai ser posible. Estaríamos dispostos a aportar un 25% dos costes cando os coñezamos e vexamos que son os costes razoables. Por lo tanto, a aportación da Xunta de Galicia sería con vistas a que aproveitar esa oportunidade.
A inteligencia artificial é unha ferramenta cada vez máis importante na medicina. Utilízase, por exemplo, para procesar probas de imaxe, resonancias magnéticas ou TACs. Tamén se utilizan robots para apoiar os cirurxiáns nas intervencións. E un terceiro uso moi habitual é na mellora da eficacia das próteses. A inteligencia artificial estudia os movementos das articulacións para poder así facer próteses máis adaptadas a cada paciente. Galicia avanza no uso desta tecnoloxía. Gloria. Si, Marta, efectivamente o Goberno galego quere aprobar este mesmo ano unha lei para regular a súa utilización na sanidade galega. O obxectivo é facer un uso combinado da novas tecnoloxías e da inteligencia artificial de forma responsable, ética e segura e combinalo con eses avances dos que estades a falar na medicina. De feito, segundo os datos que deboxe aquí mesmo, Alfonso Rueda, só no 2025 procesáronse en Galicia coa inteligencia artificial máis de 1 millón de imaxes médicas para facer diagnósticos. Máis de 9 millóns de citas para atención primaria solicitáronse o ano pasado a través da aplicación móvil do Sergas. Outro dato, máis dun millón de imaxes médicas foron procesadas mediante inteligencia artificial para poder facer diagnósticos. Con este nivel de actividade é unha prioridade para nós a ciberseguridade e a protección de datos. Porque as novas tecnoloxías xa están no día a día das consultas, das intervencións e mesmo das urxencias. E o obxectivo é seguir usándoas para mellorar a atención aos pacientes. Estamos a traballar, entre outros ámbitos, para desenvolver este ano un algoritmo que detecte de forma precoz a diabetes nas súas diferentes fases. Para garantir o manexo seguro da información sanitaria, Galicia prepara unha norma que a Xunta abre agora a profesionais e cidadáns para que fagan as súas achegas. Que garanta que se preserva o marco xurídico, pero non se limitan ni se entorpecen o avance das novas tecnoloxías. En definitiva, combinar as posibilidades, desde un punto de vista de medicina, destas técnicas con uso seguro, ético e responsable. Queren ter aprobado o texto este ano. Médicos de toda España están convocados a unha nova semana de folga. Opóñense ao Estatuto Marco que acordou o Ministerio e algúns sindicatos. Exixen un texto propio que recoñeza as particularidades do seu colectivo. É a segunda semana de folga dos médicos dende que comezou o ano. Hoxe aquí en Madrid maniféstase dende o Congreso dos Deputados ata o Ministerio de Sanidade. E como no mes de febreiro, os paros durarán toda a semana. Son 6 os sindicatos que convocan estes paros, entre eles Omega, Fano, nunha situación coas negociacións bloqueadas que non parece estar preto de solucionarse, cando ademais a relación co Ministerio de Mónica García é moi tensa. Si realmente tuvieran alguna voluntad de hacer algo, llamarían al comité de huelga, nadie se lo impide, son ellos los que lo tienen que hacer, nosotros ya lo hemos pedido formalmente en varias ocasiones. E igual las motivaciones, algunas de las motivaciones tienen que ver con motivaciones políticas más que con motivaciones realmente de representar a los profesionales sanitarios que están legítimamente reivindicando una serie de mejoras. En Vigo, si esto no se arregla, huelga. Os médicos concentráronse diante do Hospital Álvaro Cunqueiro. O colectivo reclama un estatuto marco propio independente do resto de persoal sanitario. Tamén reivindicacións laborais, entre elas a voluntariedade das gardas que computen para a xubilación. Queremos que se nos aplique la misma legislación laboral que al resto de los trabajadores. Somos tan elitistas que lo que queremos es que se nos aplique la legislación laboral de los trabajadores. O Ministerio sinala que chegou un acordo co Foro da Profesión Médica, un acordo que non recoñecen os sindicatos convocantes do paro. E lembra que xa recolle melloras laborais como a limitación da xornada a 45 horas semanais e reduce as gardas de 24 a 17 horas. O Partido Popular gaña as eleccións de Castela e León e mellora os resultados de hai 4 anos. Alfonso Fernández Mañueco camiña cara a un terceiro mandato con 33 escanos, son 2 máis que en 2022. O PSOE frea as caídas das anteriores citas e tamén mellora. Sobe 2 procuradores, queda con 34. E Vox toca o que parece ser o seu teito na comunidade. Conseguiu só un escano máis, está nos 14. Os nacionalistas de Unión del Pueblo Leonés manteñen os 3 parlamentarios que tiñan, por Ávila seguirán tendo un, e Soria cae de 3
a un representante. Unidas Podemos, Sumar e Izquierda Unida desaparecen das Cortes. Eses resultados teñen unha lectura hoxe en clave nacional. Os populares gañaron as eleccións autonómicas que se celebraron nestes últimos meses, afianzan o seu partido. O PSOE acumula outro resultado que para eles é escaso. María Cheda. Sí, malia iso, Marta Darriba, malia Sumar a terceira derrota autonómica consecutiva, os socialistas insisten en que son bons resultados porque o seu candidato, por certo, aleixado da figura de Pedro Sánchez, conseguiu frear a caída. Caso ben diferente é o do bloque da esquerda, que non ocultan a súa preocupación por eses resultados, por ter desaparecido, e hoxe os populares celebran, saen reforzados, distancianse aínda máis do Partido Socialista e impóñenlle un teito a Vox. Os de Núñez Feijóo xa están pensando nos vindeiros comicios xa en xuño en Andalucía, con Juanma Moreno, que parte como claro favorito. Despois de Extremadura e Aragón, o PP encadea a súa terceira vitoria con Castela e León. Na central do partido ven máis preto a Moncloa, creen que Pedro Sánchez perdeu a confianza dos votantes. Que ya no cuela. España ya está en otra y no hay jugada maestra que frene este cambio. Na sede do PSOE consólanse cos resultados, aínda que a suba foi modesta, si conseguiu frear a sangría no comezo deste ciclo electoral e centra a súa análise no adversario. Hoy votar Partido Popular es votar bloqueo. E por iso non descartan unha repetición dos comicios en Castela e León. Seguramente hai partido de vuelta. Para evitalo, Núñez Feijóo sobe o ton con Abascal e insta-o a pactar xa. No podemos convertir la esperanza en frustración y no podemos convertir la ilusión en orfandad. Y yo tengo que decir al señor Feijóo que no se preocupe, que sí, que vamos a gobernar y vamos a gobernar en las 3 regiones. Para os partidos á esquerda do PSOE foi moi mala noite. He dormido menos que Morrissey en las fallas de Valencia. Presentáronse divididos e nin Podemos nin Sumar conseguiron sequera un escano. Creo que hai que sacar lecciones. Hai que cambiar de rumbo, din, pero en 3 meses son xa as eleccións en Andalucía e polo momento non hai visos de que vayan presentarse xuntos. Acabamos de escoitar a Abascal e ese un dos titulares desta xornada, porque con estes resultados agora hai que formar goberno. Nesta ocasión, Vox sí que se mostra disposta a negociar para formar goberno con Fernández Mañueco. Marcos. Que tal, Marta? O resultado convertese en primeiro lugar nun bálsamo e un desafío tamén para os populares que gobernan esta comunidade dende 1987 e todo indica que vai seguir sendo así. Mañueco fala de diálogo, pero aínda non aclarou tampouco se Vox vai entrar no goberno. Os de Abascal non disimulan a súa decepción tras as expectativas creadas. Hai que recordar que Abascal percorreu a rexión e o resultado concretouse son un procurador máis nestas cortes onde estamos. Destas eleccións, a consecuencia inmediata é a saída do socialista Carlos Martínez da alcaldía de Soria e a súa decisión de consolidarse como varón socialista dentro da estructura federal. Está convencido de que pode haber unha segunda volta, escoitábamolo antes. Onde hai decepción, por certo, é na esquerda do Partido Socialista, pero non do Bregan. Dirixentes históricos como Pablo Echenique falan de burato na esquerda e atribúñenlle as responsabilidades a Yolanda Díaz, de viaxe en Los Ángeles, por certo, e o Partido Socialista. Sosteñen que haberá reconstrucción. De momento, en Castela e León é a quenda de Mañueco. O próximo venres o Goberno anunciará medidas para conter a suba dos prezos. Vai celebrar un Consello de Ministros extraordinario para presentar o seu plan. Malia ou non a guerra do Executivo, o conflito bélico está impactando de cheo na economía española. Por iso, os ministros se están reunindo estes días cos sectores máis prexudicados. E é que as previsións para a economía española estánse vendo afectadas pola guerra. O BBVA di que o PIB vai medrar este ano un 2,4% e apunta a que ese crecemento podería ser maior se non fora por un encarecemento que estamos a sufrir de petróleo e de gas. O informe tamén predí que a inflación vai ser alta, os prezos seguirán subindo, chegarán polo menos ao 2,9%. Os que xa están subindo son os prezos do butano. Dende mañá van pagar un 5% máis pola bombona, queda en 16,35 euros.
E Galicia acode a Bruxelas para tentar desbloquear os parques eólicos. A Xunta pide que o Goberno aplique as normativas comunitarias que facilitan a instalación de enerxías renovables. O Goberno español non fai a transposición das directivas europeas e, polo tanto, non facilita a implantación, en este caso da eólica en Galicia, e este pois é a excusa que sigue poñendo o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. O Goberno de España propón a Luís Planas para dirixir a FAO, a Organización das Nacións Unidas para a Agricultura e a Alimentación. O ministro de Exteriores anunciaba esta candidatura española, dixo que ten vocación europea. Planas vai poder continuar á fronte do Ministerio de Agricultura ata que se decida o relevo do director xeral da FAO. Será no verán de 2027. A Unión Europea busca máis presenza neste organismo internacional. E o Tribunal Superior de Xustiza da Comunidade Valenciana non vai investigar a Carlos Mazón pola súa xestión da DINA. Por unanimidade, os 5 maxistrados consideran que non hai fundamento sólido e obxectivo de que puidese cometer algún delito. Sinalan tamén que non tiña deberes e obrigas específicos para garantir a seguridade dos cidadáns. Unha cousa máis, Ourense vai contar con 1.500 vivendas novas, a maioría delas protexidas. A Xunta habilita solo residencial nesa cidade e licita contratos para construir novos pisos de promoción autonómica tamén na Coruña e en Narón. Ademais, apróbase unha nova convocatoria de axudas para que os concellos de menos de 50.000 habitantes impulsen a rehabilitación de vivendas. Na actualidade temos moitos trámites coa Administración que xa podemos facer a través da internet sen acudir ás oficinas, pero non todo se pode resolver en liña. Fixámonos no que ocorre na Seguridade Social. Podemos pedir por internet un informe de vida laboral ou incluso solicitar o paro ou unha pensión, pero hai que acudir en persoa se nos piden un documento que temos en papel ou se temos que corrixir un erro dunha cotización. Neses casos, e tamén para calquera outro, se non temos as ferramentas para acceder online, hai que pedir cita previa e a día de hoxe a lista de agarda é importante. É unha das grandes preguntas do noso tempo. Algúns organismos públicos exixen cita previa como única vía para un trámite presencial. É obrigatoria pro DNI ou en tráfico, aquí agás pros maiores de 65 anos. Tamén para pedir o paro e pode ser inmediata ou non, dependendo da oficina. Pareceme moi ben que xa que pedir cita porque é unha forma de que atendante a túa hora e non tes que esperar. Pois a mí me parece moi ben. Polo menos aí non se xunta un montón de xente. A OCU denuncia que a cita previa é unha barreira para milleiros de cidadáns, tamén que algunhas citas tardan semanas. A mí xa me costa a veces pedila. Cando teño que pedila por internet e todo eso, é que a veces non son capaz. Pedir unha, porque senón fácil non é. También es entendible que personas mayores pues no entiendan ese tipo de métodos. Hai organismos que non exixen cita previa, pero atenden antes os que a pediron. Outra cousa son os prazos. Vexo que a veces está colapsado o das citas previas e non sei por qué. Porque logo vense e non hai tanta xente como se cree. Tardó como 10 días para dar la cita. Porque exixir só cita previa non encaixa coa lei, así que o Goberno prometeu eliminala como requisito obrigatorio. E xa que falamos de trámites online, pode que estean pendentes estes días de algún envío a través de Amazon. Saiban que as entregas de paquetes aquí en Galicia están a sufrir atrasos por mor dunha folga no centro loxístico do Porriño. Susana, esta semana hai convocados paros durante 3 días. Si hoxe quedan sen repartir 6.600 paquetes que terían que sair deste centro loxístico de Amazon no Porriño e agardase que pase o mesmo mañá e pasado. En concreto, os paros vanse producir entre as 7 da mañá e as 11:30 cos consecuentes retrasos nos repartos. Os sindicatos estiman que preto do 90% do persoal da almacén secunda a folga. Denuncian unha carga excesiva de traballo e consideran que non se cumpren todas as medidas necesarias en prevención de riscos laborais. Amazon nun comunicado asegura que son unha compañía xusta con salarios competitivos e beneficios por riba do convenio. Insisten en que este centro do Porriño cumpre con todos os requisitos de seguridade. Están aumentando as vendas de turismo de autocaravanas. Hai un tirón destes vehículos. Na última década, o parque de autocaravanas de feito Nuria multiplicouse por 3.
Unha forma de turismo, Marta, e de mobilidade cada vez máis popular, e iso tradúcese en números. No noso país pasamos nos últimos 10 anos de 48.000 autocaravanas como esta a 137.000. É a razón de según atopámola aquí en vehículos cada vez máis confortables, con máis e mellores prestacións. Iso sí, non é barato alugar unha autocaravana como esta. Cada día vai dos 90 aos 200 euros, en función da capacidade e tamén da época do ano, mentres que a compra vai dos 11.000 ao medio millón de euros das autocaravanas máis luxosas. Abrimos a páxina de sucesos no Reino Unido. Ali hai preocupación por un gromo de meninxite que deixou xa 2 falecidos, moi novos ademais, e polo menos hai 11 hospitalizados en estado grave. As autoridades tratan de frear a expansión, María, deste gromo. Máis de 30.000 persoas están a ser contactadas polas autoridades sanitarias británicas para informarlles da súa situación, mentres centos de estudantes fan cola na Universidade de Kent, onde era un dos falecidos, para recibir un tratamento antibiótico preventivo. A outra vítima mortal era unha estudante de bacharelato da zona de Canterbury. Polo momento, 11 persoas máis de entre 18 e 21 anos permanecen hospitalizadas en estado grave. Para evitar novos contaxios, a Universidade suspendeu a maior parte dos actos presenciais e unha discoteca da cidade está a ser investigada tras confirmarse que unha persoa que visitou o local na fin de semana foi posteriormente diagnosticada con meninxite. No Perú, as chuvias torrenciais que caen dende principios de ano deixan de momento 64 mortos, 8 desaparecidos e máis de 22.000 damnificados. Os corrementos de terras danaron moitas infraestructuras, como esa estrada ao norte do país, onde 2 traballadores estiveron a piques de ser arrastrados ladeira abaixo. A excavadora que manexaban acabou desfeita no fondo dun barranco. E a Policía Nacional aquí xa interveu máis de 600.000 xoguetes falsificados en varias naves industriais de Madrid. Os xoguetes fabricáranos na China, con acabados de mala calidade, sen garantías mínimas de seguridade para poder distribuirse en Europa. Hai 2 persoas detidas. En A Coruña, os veciños do barrio da Zapateira están en alerta por unha vaga de roubos que ten como principal obxectivo os chalés. Sospeitan dunha banda ben organizada, con métodos profesionais, cos que mesmo burlan os sistemas de seguridade. Fuimos a la compra entre las 5 y las 8 y cuando volvimos encontramos toda la casa revuelta y no habían robado nada, pues no había nada que robar. Entraron a través de una finca que hay semi abandonada ahí en el fondo, forzaron una ventana. Esa del fondo estaban reformando y le robaron la maquinaria que ellos tenían de la reforma. Levan con este pesadelo meses, pero últimamente hai máis, alo menos, intentos. De feito, hai máis avisos entre a veciñanza que denuncias consumadas, pero co medo que teñen no corpo acaban de montar a patrulla veciñal que moven no WhatsApp. E estamos de vez en cando vigilando. Por exemplo, o sábado creo que foi, mandaron un WhatsApp aos veciños cerca da 1 da mañán, que había por aí unha chica con un coche parado diante das casas e veo un señor detrás dela e ela estaba ao lado dunha casa cunha tablet. Sospeitan dunha banda itinerante, profesional e ben organizada que mesmo anula os sistemas de seguridade á vista, por certo, na maioría de vivendas. Que levan desinhibidores, asaltan moi rápido, bueno, parece que son bandas organizadas. Piden máis presenza policial, pero a zona non axuda. Dependen das policías locais de varios concellos, tamén da Nacional e da Garda Civil. E un polo outro xa se sabe como acaba. E queremos que vexan o que gravaron as cámaras de seguridade nunha tenda de iluminación tamén na Coruña. Os ladróns esnafraron un coche contra o local para levar a caixa con toda a recadación. Tamén neste caso parece obra dun grupo organizado que actuou de maneira moi profesional. Descadraron a porta de entrada ao chocar cun dos bordos da furgoneta. As cámaras de seguridade, iso sí, gravaron todo. Unha familia de Santiago pide que se repare canto antes o chan dunha praza despois de que o seu fillo adolescente tropezara cunha das numerosas lousas levantadas. Din que vai ter que pasar polo menos un mes sen poder ir á clase polas lesións. O firme da contorna da igrexa de San Lázaro en Santiago hai tempo que deixou de ser realmente firme. Hai uns días a familia Echeverría levou un bo susto por mor do tropezo dun dos seus fillos. Se cayó mi niño, se quedó ahí inconsciente. Ahora está mal de la espalda, tiene cervical, está con un collarín, estuvo ingresado. En el momento ya de que iba a coger y ya me dijo, no me muevas del sitio.
Ya, y pues ya me quedé, ya que fue una hostia fuerte. Se podía haber matado el crío. Ahora tendrá que estar un mes sin ir al instituto. Y está con collarín, y estoy cada 2 días en el hospital con él. Y cambiando de tratamientos porque no aguanta las cervicales el crío. Din que o problema se agrava de noite nos días chuviosos porque a iluminación da zona é moi deficiente. Esa luz no se enciende, solo se enciende una. Y aquí a esa hora estaba lloviendo, mucho. A familia xa puxo o asunto en mans dun abogado, pero a marxe diso fai unha chamada de atención para que o Concello tome medidas canto antes. Yo quiero que esto no vuelva a pasar. Puede caer una persona mayor y se puede matar. Entonces, ¿a qué esperan? ¿A qué esperan? Esto hay que arreglarlo. E a semana comeza accidentada nas estradas galegas. Estas que van ver son imaxes desta mañá na autovía entre Santiago e Brión, na zona de Conxo. Un coche acabou emborcado. Os servizos de emerxencias tiveron que atender un dos seus ocupantes. O accidente provocou retencións importantes neste acceso á cidade. E unha veciña de Ourense acabou no hospital con queimaduras nas mans polo incendio que se declarou na súa vivenda. Os bombeiros, ademais de extinguir o lume, tiveron que rescatar un home que subira ao tellado por medo. En torno ás 5 da mañán nos aviso 112 dun incendio no salón dunha cociña, dunha vivenda, perdón. Ao chegar ali, a inquilina nos comunica que había unha estufa de pellets e que procede o incendio do mesmo. Ao chegar ao sitio, pois, vemos que está totalmente propagado por todas as estancias de vivenda, procedemos á extinción. Bueno, foi sorte de que se despertaran a tempo, intentaron, supoño, que apagalo por algún método ou algún medio, e non foi posible, queimouse esta señora e evacuaron xa de inmediato o que é a vivenda. Cando chegou o equipo de bombeiros de Ourense, o número 5 da Rúa Galicia en Ourense, o quinto andar do edificio estaba a arder con moita virulencia. Ao chegar, Policía Nacional e Policía Local estaban evacuando o edificio, a falta do sexto neste caso, que dependeu de nós. Nestes momentos a vivenda é inhabitable, está completamente chea de fume e, bueno, pues os moradores ahora mismo, Policía Local nos informa de que teñen xa outras dependencias para poder pasar estes días. Os veciños desaloxados xa puideron volver ás súas casas, menos a familia que quedou sen vivenda. E rescatamos o que é unha persoa do sexto que se encaramou no tellado, por medo á propagación do lume á súa vivenda. Segundo os bombeiros, a familia tivo a sorte de que a muller espertou co cheiro a fume, ao parecer da roupa que deixara secar o carón dunha estufa de pellets, e aí, din, comezou o lume. E seguro que lembran o crime de Coia, o do home que asasinou a tiros un coñecido ás portas da súa casa en Vigo e que foi condenado a 13 anos e medio de prisión. Pois ben, ese caso chega agora ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia coa vista de apelación. A acusación particular pide que a pena se eleve ata os 16 anos. A defensa solicita unha rebaixa ata 4 anos de cárcere. Entendemos que tanto a confesión como a alteración psíquica non deberían terse aplicado. Contamos con a baza que entendo eu que é importante, que o xurado no seu momento emitiu un voto favorable a que se lle impoña o indulto parcial. O profesor acusado de agredir sexualmente 5 alumnas de primaria en Lugo nega o todo e fala dunha fabulación colectiva das pequenas. Foi o primeiro en prestar declaración no xuízo que Alejandro comezaba hoxe. Sí, Marta, como ben indicas, o acusado negou os feitos, pero sí que recoñeceu que durante as clases ás veces collía os seus alumnos no colo sen ningún tipo de connotación sexual, pero sí con fins pedagóxicos, como por exemplo ensinar a tocar un instrumento musical. Está sendo xulgado por uns feitos que saíron á luz en maio de 2024, cando varias alumnas redactaron unha carta falando de presuntos tocamentos. A Fiscalía só apoia o relato dunha delas basándose en informes forenses do Imelga, algo co que as acusacións particulares non concordan. O xuízo comezaba coa declaración do acusado que negou os feitos, si recoñeceu que ás veces sentaba os alumnos no colo, pero sempre nun contexto pedagóxico para calmalos ou ensinarlles a tocar un instrumento, e atribuiu as denuncias a unha fabulación colectiva. Preocupado, claro, pues efectivamente él es consciente del riesgo, pero a ver, tiene una convicción clara de que él es inocente y entonces pues es lo que va a mantener, claro.
O caso destápase en maio do 2024. Varias alumnas con idades entre os 8 e os 10 anos denunciaban ao profesor por realizarlles tocamentos. Facíano a través dunha carta na caixa de correo laranxa do colexio. Tú levas o teu fillo ao colexio pensando que vai a estar cuidado, nas mellores maus, e que de repente veñan as pequenas contando isto. Mas a declaración dos menores das víctimas e tanto os testigos tamén menores das clases son coincidentes. 5 familias presentaron denuncia, pero a Fiscalía só apoia o relato dunha das víctimas en función dun informe dos médicos forenses, pero o resto tamén se presentan como acusación particular neste xuizo. Nos queremos que se crea a todas. Defendemos a verdade, dende logo. A Fiscalía pide 5 anos e medio de prisión por un delito continuado de agresión sexual a unha menor. As acusacións elevan a pena a 6 anos por cada unha das 5 vítimas. A súa defensa pide a absolución. O home de 52 anos detido polo asasinato da súa parella en Cantabria tiña antecedentes penais por violencia machista. Condenaron en firme despois de que o denunciaran 2 mulleres en Madrid nos anos 2011 e 2019. Actualmente eses 2 casos estaban xa inactivos no sistema de protección ás vítimas. A que non o denunciara era a súa parella actual de 62 anos que morreu esganada. Os fans de Morrissey levaron unha boa decepción en Valencia. O exlíder dos Smith cancelou no último momento, ademais, o seu concerto. Algo que, por certo, fai moi a miúdo e polas razóns máis peregrinas. Desta vez, porque na véspera non puido pegar ollo por culpa do ruído que chegaba da rúa en plenas fallas. Di que quedou en estado catatónico por falta de descanso e que vai tardar en recuperarse un ano. Mais aló desta anécdota que é puntual, o certo é que dormir mal ou pouco por culpa dos ruídos nocturnos ten consecuencias evidentes sobre a nosa saúde. Molestan sobre todo cando se repiten noite tras noite. Cando un quere dormir non pode, é o peor que hai no mundo. O descanso nocturno debería ser sagrado e non só para o cantante Morrissey. Baixar decibeles durante a noite é unha obriga que non sempre se cumpre. Bueno, cando hai festas, además, póñome xusto a música en frente, chica da casa, non hai dereito tampouco. O veciño de arriba pasa a aspiradora ás 12 da noite. Eu, as miñas veciñas, as quero moito, pero a verdade que están todo ría, racarraca, rucurruco. Se pasa o coche de coller o lixo tamén se escoita. E logo, o que sí que aquí temos algunha discoteca, e o que é o murmullo non me molesta, pero cando se ponen a gritar aí un grupiño... Si es todos los días es moi molesto. Llegará el momento que, yo que sé, si non podes descansar... Se non podes descansar, o corpo é quen as paga. Cando me desperto, despois é moi difícil que volva outra vez a conciliar o sueño. Eso des que dice aí te manda al psicólogo, al psiquiatra. Sí que afectaba incluso de poñerte máis nerviosa, de, vamos, a cabeza parece que se aceleraba e entrabache pues, como un pico de ansiedade, a ver si calan, a ver si calan, a ver si calan. Dormir mal provoca un maior risco de depresión e ansiedade e está detrás de máis de 170 enfermidades, sobre todo cardiovasculares, metabólicas e neurolóxicas. Hai 10 anos que en Galicia se puxo en marcha un plan para controlar o ruído ambiental. Polo territorio temos repartidos 10 aparellos chamados sonómetros que recollen cada 10 minutos sons do tráfico, do ocio nocturno, obras ou dos fenómenos meteorolóxicos. E segundo os datos do último ano, os niveis baixan en todas as estacións agás na de Santiago por fenómenos meteorolóxicos. Cada vez son máis os que queren viaxar coa súa mascota, pero non sempre é doado. De feito, nos avións moitas veces teñen que viaxar na bodega, coas maletas. Pois ben, en Italia, unha aeroliña xa permite que os máis grandes viaxen nos asentos cos seus donos. Javier Romero. Sí, Italia xa realizou o primeiro voo comercial no que cans de gran tamaño puideron viaxar na cabina xunto aos seus donos. Antes, estes animais tiñan que estar na bodega e desde as organizacións de protección de mascotas destacan que esta decisión reducirá o estrés dos cans de mediana ou grande envergadura. O voo inaugural realizouse entre Milán e Roma e levou 2 cans que ocuparon asentos asignados no avión. Esta medida forma parte dunha nova normativa impulsada pola aerolínea Ita Airways xunto ás autoridades locais e o Ministerio de Transportes levado por Matteo Salvini.
Finalmente non puido ser. Sirat, do galego Oliver Laxe, non logrou ningún dos Óscar aos que optaban, nin a mellor película en fala non inglesa, nin mellor son. Con todo, Laxe regresa feliz. Rosa Conde. Estou feliz, pero desexando volver a Galicia. Quizáis esta frase resuma a noite de Oliver Laxe. Non regresa con ningún Óscar aos que optaba, pero non importa, porque el marcha feliz, co desexo de seguir facendo o seu cine e con un impulso extra tras esta experiencia en Hollywood. Unha batalla tras outra conságrase nos Óscar como a gran triunfadora, levando 6 estatuiñas, entre elas mellor película e mellor dirección. Michael B. Jordan fixo historia ao gañar o Óscar a mellor actor por interpretar a Semelgos en Pecadores, mentres Jessie Buckley levou o de mellor actriz por Hamnet, consolidándose como unha das grandes figuras femeninas do ano. E o máis divertido da gala chegou fora do teatro. Michael B. Jordan, aínda en smoking e co Óscar na man, fixo parada nunha hamburguesería, sacou selfies cos fans e protagonizou un momento que rapidamente deu a volta ás redes. Saben xa da expectación que esperta a eclipse total prevista para o próximo 12 de agosto. É un fenómeno único, pero que moitos buscan a mellor localización. Un deses lugares privilexiados vai ser o Concello da Veiga, onde as reservas de aloxamento non deixan de medrar. Laura. Sí, o da Veiga será un deses lugares dende os que mellor poderemos ver o eclipse total do 12 de agosto. Dende hai meses, afeccionados á astronomía, turistas e curiosos puxeron a vista neste municipio para facer as súas reservas de aloxamento. Chegan de Galicia, o resto de España e mesmo doutros países, todo para vivir unha experiencia única que aquí na Veiga durará 42 segundos. Destino Starlight, teito de Galicia, o municipio da Veiga prepárase para un dos acontecementos astronómicos máis relevantes do último século. Prácticamente está todo cheo, pero bueno, pode haber alguna cancelación de última hora e pode a xente intentalo. Ahora todo o mundo te chama cando vai ser, como vai ser, porque bueno, é certo que a Veiga nos últimos anos consolidouse como o referente de Galicia do astroturismo e por eso conleva que evidentemente é un feito histórico como o eclipse, pois que todo o mundo nos este chamando para preguntarnos que vai haber ou que non vai haber. As primeiras chamadas empezaron xa hai meses. Temos reservas dende o verán pasado, xente de Galicia, de toda España, hasta temos reservas de Alemania e de Holanda. Ahora mesmo temos as habitacións todas dobles, todas ocupadas, temos prazas de literas libres, que chamen o antes posible, porque claro, isto cada día vai a menos. Tamén na Veiga, 1.300 metros de altitude, está o Observatorio Astronómico Trevinca. Aquí nos explican que ademais deste centro, os miradoiros para observación celeste que hai no concello son ideais para ver o eclipse. No campo, ao aire libre, o fenómeno totalmente sobrecolledor, é antinatural. É como se fai de noite prácticamente nun segundo, case de noite, se empeza a ver as estrelas, e xusto onde está o sol aparece unha especie de fantasma que é a corona solar, co centro perfecto negro que é a luna, é tremendamente espectacular. Recomendan non deixar o aloxamento para o último día e prepararse para un evento astronómico excepcional. Hoxe fixámonos no traballo dos voluntarios de protección civil, imprescindible en misións tan dispares como axudar co tráfico, nos concertos ou para enviar axuda humanitaria a zonas de conflito. Unha das agrupacións máis numerosas e activas de Galicia é a de Santiago, que acaba de facer 30 anos. Hai operativos que están previstos, carreiras, cabalgatas, concertos, emerxencias que xurden no día a día, alertas laranxas, búsquedas de persoas ou as axudas humanitarias cando hai grandes catástrofes. Desde Prestige ou Angrois a asistencia aos peregrinos no camiño son misións que levan o selo da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Santiago. Unha aplicación a través de Telegram, aí publicamos os operativos que hai, en media hora hai 6 voluntarios ou voluntarias dispostos a axudar. Oxe, Jacobo e Antonio preparan o operativo da carreira do domingo en Santiago. Levan desde 2019 e lembran como algunhas experiencias foron axudando a facer mellores as seguintes. Traíamos experiencia un pouco da guerra de Ucraína en tema de recoller axuda humanitaria e na Dana de Valencia chegamos a recoller, clasificar e paletizar 78 toneladas de axuda humanitaria e enviálas. Sí que moita xente di pois, o típico de, bueno, pero que aí non cobras.
xa, pero un sábado á noite de festa tampouco cobro, incluso gasto. Os voluntarios de Protección Civil son xente profundamente comprometida, con profunda vocación de servicio público e que adican horas a formarse. Son 60 en total, estudantes a partir de 16 anos, traballadores ou xubilados que dedican parte do seu tempo a axudar os demais.